Eu creo que o primeiro acto que fixen como presidenta da Deputación foi ir á inauguración da Festa do Monte. E recordo que aquel día o alcalde pediume dúas cousas. Primeiro, que tiñamos que facer un grande proxecto de humanización na Rúa Concepción Arenal, e fomos capaces de facelo. E hoxe firmamos outro convenio de outra das cousas que aquel día me dixeches que tiñamos que facer, que era reformar o pabellón polideportivo da Sangriña. E por eso me siento moi feliz, alcalde. Tengo un orzamento de máis de 1.870.000 euros. A Deputación vai aportar cerca de 610.000 euros. Eu espero que outras administracións aporten recursos. O teñen comprometido, espero que o fagan. Non me quedan máis que palabras de agradecemento á Deputación porque nos axudastes a dar este paso, a facer posible isto. Para nós é un día de ledicia, un día de estar moi satisfeitos porque ao final ver que o traballo de anos, de moitos anos, se ve que chega ao seu fin de forma satisfactoria é o mellor que lle pode pasar pois a un alcalde, a un grupo de goberno que traballamos para iso, ¿no? Traballamos para conseguir estas cousas para os vecinos. Vai a ser unha transformación total e absoluta, tanto do polideportivo como do espacio que o circundan. Un proxecto moi ambicioso que fala de o ben que o fa o mundo local. Eu creo que tanto o Goberno do Estado como as comunidades autónomas, particularmente a Xunta, terían que ser conscientes de que as grandes transformacións serán posibles se teñen recursos os concellos pequenos.